Silvia, por que xorde o programa Alerta Escolar? Pois mira, xorde da necesidade de dar unha resposta rápida e eficaz a situacións de emerxencia das patoloxías, de algunhas patoloxías crónicas realmente dos nenos en idade escolar. Pois puxose en marcha no ano 2007. Foi todo un acordo entre a Consellería de Educación e a Fundación Pública Urxencias Sanitarias de Galicia 061. Despois ampliouse no ano 2010 as escolas infantís. En xullo de 2012 ampliouse tamén as galerías municipais pertencentes ao Concello da Coruña. En principio así deuse entrada tamén a nenos con periodicidades entre os 0 e os 3 anos. O objetivo final realmente é que estén incluídos no programa todos os nenos galegos escolarizados entre os 0 e 16 anos que padecen algunha das patoloxías crónicas incluídas no programa. E cantos nenos están actualmente incluídos no programa? Pois mira, no ano 2013 estaban inscritos 1.850 nenos. Que vantaxe ten para un neno estar incluído no programa Alerta Escolar? Pois mira, sobre todo a rapidez e a seguridade a hora da asistencia en calquera situación de emerxencia que se poida producir esas patoloxías crónicas que padecen estes nenos e que, insistimos, son moi graves, pero realmente son previsibles e sinxelas de tratar si se alerta de maneira rápida e eficaz ao 061. Para o persoal docente? Pois mira, sobre todo a seguridade. Ante unha situación de crise no centro escolar, o persoal vai estar todo momento, digamos, guiado polo persoal médico da Central de Coordinación do 061, que sempre os vai guiar paso a paso hasta que chega a asistencia sanitaria e asume todas as posibilidades de tratamento. Os tamén ten a inquietude de se necesitan ter algún tipo de formación sanitaria para tratar a estes nenos, aos nenos que están inscritos no programa. Como é o tema exactamente? Que necesitan saber? Pois mira, o fundamental, primeiro, é que sepan recoñecer a situación de crise, de urxencia, e o segundo, e non menos importante, é alertar de maneira rápida e efectiva ao 061. Isto é o fundamental. Despois, finalmente, é importante tamén que sepan ter unhas nocións básicas para administrar o tratamento, se fosse necesario, e facer unha caso, sempre van facer guiado paso a paso polo médico da Central de Coordinación, que ademais se fai responsable da luego o importante realmente son os dos primeiros pasos, recoñecemento da crise e alerta 061. Que papel ten o 061 ante un neno inscrito no programa que no seu centro sufre unha crise? Pois mira, o máis importante é garantir a súa asistencia da mellor maneira posible, da maneira máis rápida, desde que se produce a alerta hasta que a situación está resuelta. E que nenos poden incluirse no programa de alerta escolar? Pois mira, todos os nenos galegos escolarizados en educación infantil, primaria ou secundaria obligatoria, desde os 0 hasta os 16 anos, que padecen calquera das patoloxías crónicas que poden producir unha situación ou ben de convulsións ou ben de reaccións alérxicas graves ou anafilaxia, de hipoglicemias por diabetes ou de situacións de risco de morte súbita. Estes nenos precisan algún tipo de cuidados no día a día? Os mesmos cuidados que calquera outro neno. Ao respecto das súas enfermedades, son enfermedades crónicas, en xeral son ben coñecidas tanto polos titores como polos profesores e os pais. Seguinte, que protocolo activa o 061 ante unha chamada á central por un neno con unha crise aguda? Pois mira, unha vez que entra a chamada á central, de inicio, pois actívase un recurso, falamos dunha ambulancia, dun médico, o médico coordinador da central, que é o encargado de atender esta chamada, pois decide cal é o recurso máis axeitado. A partir de aí, pois este médico é o que vai a guiar o persoal do centro durante a atención a ese neno hasta que a asistencia sanitaria chega ao centro escolar. Vais a facer responsable do tratamento ou das medidas a aplicar en todo momento. O médico coordinador pode indicar a administración de tratamento
ou da aplicación de calquera medida que sea necesaria e vai asumir, insisto, toda a responsabilidade hasta que chegue a ese Quen debe facilitar a medicación ao centro? Sempre os padres ou os titores legais do neno. Quen é o encargado de custodiar e revisar a correcta conservación da medicación? O centro académico ten que garantir que a medicación está perfectamente etiquetada e conservada nas condicións axeitadas e debe revisar con frecuencia a data de caducidade. Por outra banda, cando haxa unha excursión ou unha actividade fora do centro escolar, a medicación debería acompañar sempre ao neno. Quen é o que determina, ou quen determina se un neno entra dentro do programa Alerta Escolar? Pois, bueno, do 061, un médico é o que revisa digamos, a posible inclusión do neno no programa. Revisa a solicitud de inscripción cando chega ao 061, incluso moitas veces, pois é necesario contactar telefónicamente cos pais para aclarar determinados aspectos. Si finalmente se decide que a inclusión é pertinente, así se que lle comunica ao centro escolar. Cada canto tempo debemos actualizar o historial médico do neno? Pois mira, sempre que haya un cambio ou ben no diagnóstico, unha evolución clínica ou no tratamento do neno. Tamén teñen que comunicarse, por suposto, pois os cambios de domicilio, de centro escolar ou de teléfono de contacto dos pais.